Este é un tema que ten moito que ver precisamente co modelo sanitario do Partido Popular, que en estes momentos non está a garantir que todos os vigueses e viguesas poidamos ter o mesmo trato sanitario e igual para todos e para todas, e por eso estamos a ver como unha parte moi importante da poboación ten que estar atendida nun hospital privado, con todo o que eso conleva. Eso deriva, lóxicamente, na falta moitas veces de a calidade asistencial que todos e todas temos dereito a recibir. Non podemos estar máis de 140.000 personas, estar a mercé das liortas entre a dirección dunha empresa e entre a Xunta de Galicia. Isto realmente non é de recibo. Por eso, nos decíamos tamén que cando se proxectou o novo Hospital de Vigo, decíamos tamén que era fundamental que o novo Hospital de Vigo puidera abranguer precisamente esa atención a todos os vigueses e viguesas en igualdade de condicións.